Bueno, muy buenos días a todos los presentes. Es un honor, soy Gonzalo Jácome, alcalde de Ourense, y es un honor pues, que en nuestra ciudad se celebre este congreso que tenemos estos días aquí. No se podrán quejar de que le hemos hecho una calurosa bienvenida, lo digo literalmente. Ayer batimos el récord para un mes de mayo y es la característica de Ourense. Pero bueno, descubrirán luego nuestras excelencias en la ciudad, además de nuestro calor veraniego. Bueno, pues básicamente tengo el honor de presentar esta inauguración y de también de pasar la palabra a los distintos ponentes que hoy nos acompañan en esta presentación. Estará con nosotros José María Fraile, organizador y el presidente de la Sociedad Galega de Xerontología e Xeriatría. También José Juan Cerdeira, de la Diputación, director de Área de Benestar. Está tamén con nosotros Santiago Álvarez, que é da Xunta de Galicia e jefe territorial de Política Social, e tamén se encontra con nosotros José Ramón Martínez Calvo, vicepresidente, que ven de Lugo e que é o vicepresidente. Nada, simplemente decir que eu me adapto a todo, que probablemente estou encantado. O que quero decir é que dixeron: "Mira, tes que vir ali a falar na inauguración, non?" E agora cando cheguei aquí me dixeron: "Mira, tes que presentar a todos os poñentes e ir dando a palabra". O sea, que ao final teño que facer de moderador. Pero por min non hai ningún problema porque eu, bueno, tiña unha televisión que sigo tendo, que era televisión, donde levaba un programa de televisión, co cual esta é a miña antigua profesión, así que non teño ningún problema, como se tamén teño que colocar os micrófonos, porque eu tamén vendía instrumentos musicales e sonido profesional. Así que moitas veces vou a moitos congresos que a veces axusta mal o micrófono, me acerco eu por formación profesional, non o podo evitar, e teño que facelo. De mesmo modo como ustedes son médicos, se hai algún problema na sala, enseguida van ustedes de primeiro. Bueno, nada, simplemente decir que vamos a dar a palabra, despois cerrarei o acto, e simplemente decir que me chama a atención, que además me comentaba como estaban as necesidades bueno, do gremio, do tema de xeriatría, realmente, eu supongo, algúns de vostedes igual coñecen o meu discurso, son unha persona bastante crítico co sistema funcionarial, pero non con todo o sistema funcionarial. Sempre digo que non é por facer a peloteo, que no sistema de salud pois, están moi mal pagados porque vivimos nun mundo global e realmente nós non podemos ter médicos de élite a nivel mundial. Realmente temos en España, en Galicia, temos médicos de élite a nivel mundial e o que non pode ser é que paguemos os salarios que se pagan. O sea que realmente, sendo unha persona moi crítica co sistema funcionarial, creo obviamente que temos que dedicar moito máis recursos, tamén moito máis recursos económicos, salarios, a moito persoal, obviamente, do tema de sanidade. Non? E o que lle quería dicir con este tema que me chama a atención, como me comentaba unhas das reivindicacións que me decían aquí os vosos compañeiros, que me decían que temos que loitar en Ourense por un departamento de xeriatría que non temos. Entonces eu decíalle a paradoxa que é. É dicir, Ourense, que está ahora tomando notoriedade por ser unha das cidades con xente máis longeva, que non teamos que precisamente Ourense sea quen non ten un departamento de xeriatría en Galicia, co cual realmente unha paradoja e significa a aberración do sistema, o sea, como realmente o que máis necesita ese departamento é o único das cuatro provincias galegas que non o ten. Lugo ten un magnífico sistema, Pontevedra e Coruña, pois máis ou menos teñen unha equivalencia ao sustituto que vai facendo as labores en xeriatría, aunque daquela maneira, e Ourense non ten nada, ni creo que ademais non ten ningún especialista. E iso é realmente impresionante. A provincia donde máis edad avanzada hai, non ten en xeriatría. É algo increíble. Bueno, despois cerrarei eu un pouco o acto, vamos xa, sin máis preámbulo, pasar a palabra ás distintas persoas que se sentan aquí connosco na mesa, co cual, por favor, primeiro sería José María Failde, organizador e presidente, repito, da Sociedade Galega de Xerontología e Xeriatría. Ilustrísimo señor alcalde, señor jefe territorial da Consellería de Política Social e Igualdade. Perdón, pero xa antes falo e antes teño que facer. Moitas grazas. Bueno, ilustrísimo señor alcalde, señor xefe territorial da Consellería de Política Social e Benestar da Xunta de Galicia, director da área de Benestar da Diputación, vicepresidente primeiro da Sociedade Galega de Xeriatría e Xerontoloxía, compañeiros, amigas e amigos, expositores, congresistas, a todos moi bons días e benvidos e gracias por estar aquí. Como presidente da Sociedade Galega de Xeriatría e Xerontoloxía, é lóxicamente para min un honor daros a benvida a este 35 Congreso Internacional de Xeriatría e Xerontoloxía que celebramos este ano baixo o lema de envellecemento, benestar e atención especializada. Nos atopamos ante un dos fenómenos máis determinantes do siglo XXI, o envellecemento da poboación. Trátase de un proceso global, profundo e transformador que afecta a todos os ámbitos da vida social, económica, sanitaria. E Galicia, no caso de Galicia, moi especialmente, como xa dixo o alcalde, na provincia de Ourense, que ten aproximadamente un 34% de persoas maiores de 65 anos, que é sensiblemente superior ao resto do Estado, que está aproximadamente en 20,1%. Por tanto, representa un escenario paradigmático, ¿no?, desta realidade, con indicadores demográficos que nos sitúan na vanguardia dos retos, pero tamén das oportunidades que implica, pois, este cambio demográfico. Sin embargo, lexos de ver o envellecemento como unha amenaza, debemos asumilo como unha oportunidade para innovar, para construir sociedades máis inclusivas, isto é importante, máis xustas e máis centradas nas persoas. O benestar das persoas maiores é hoxe un obxectivo irrenunciable e isto implica repensar os cuidados, promover entornos accesibles e seguros, fomentar a autonomía e garantizar o acceso a unha atención especializada que responda ás necesidades específicas das edades avanzadas. Este congreso articúlase en torno a tres grandes áreas temáticas: o envellecemento saudable e o benestar e a atención especializada e a intervención e investigación en xerontoloxía e en xeriatría. Desde esta mirada integral buscamos fomentar o diálogo entre ciencia, práctica profesional e políticas públicas co obxectivo de mellorar a calidade de vida das persoas maiores nun marco de dignidade, autonomía e equidade. Quero aproveitar esta ocasión para expresar un agradecemento moi sincero a todas as institucións que fan posible que este congreso, os que venimos realizando, que sea o 35, sexa posible. Por suposto, especialmente quero dar as gracias ao Concello de Ourense, á Diputación, á Xunta de Galicia, por o seu firme compromiso, por os recursos que poñen, digamos, a disposición para que podamos contribuir á nosa misión, que é darlle transferencia ao coñecemento científico. Un recoñecemento especial aos comités científicos e organizador, vale? Moitas horas de traballo, aos voluntarios, pero especialmente tamén quero dar esa agradecemento a todos vos, aos casi 300 persoas, non?, que están inscritas neste congreso e que fan, pois, que lóxicamente ese traballo que vimos realizando, pois, teña sentido. Quero que este congreso sexa ante todo, pois, unha oportunidade para aprender, dialogar e fortalecer unha rede profesional e científica ao servicio das persoas maiores. Moitas gracias e que teñamos un congreso tan fecundo como inspirador. Pero antes de finalizar quero dar unhas moi breves mensaxes, vale? Hoxe vamos a ter a disposición dos congresistas, se o queredes, unhas caixiñas con un sándwich e outras, digamos, tentempés, vale? Para que, si queren, calquer persoa o poda coller, pois, ao sair. E teremos tamén a noite, por xentileza tamén do Concello de Ourense, un magnífico cóctel nunha magnífica sala de exposicións que está moi preto de aquí. Vos daremos as indicacións esta tarde. Será preciso que todas as persoas leven a credencial para poder entrar, vale? Entonces é moi importante na sala Valente, que é unha sala de exposicións tamén maravillosa, que ademais tamén tenemos a sorte de disfrutar, pois, de algunha exposición que está neste momento ali. Mañán teremos o café igual, pois, no mismo sitio, pero sin embargo teremos fuera. Bueno, me indican que teremos o café aquí xusto detrás noso, nos Sardinillos do Padre Feijó. Aí vamos a ter o café, pero tamén ali teremos un catering, vale? Un catering para que os que queiran, pois, podan acompañarnos, comer, seguir charlando, vale? Está preto para que logo, pois, podamos continuar a xornada. Xa non vos molesto máis e moitísimas gracias por estar aquí. Bueno, simplemente mencionar que de lo que ha dicho del catering que tendremos mañana, el catering que tendremos hoy, perdón, esta noche, hoy, en la Sala Valente, que es en la calle El Paseo, en el mismo centro, es un edificio, ya que lo dice, pues cuento la anécdota. Es un edificio que tenemos alquilado el Ayuntamiento de Orense al Gobierno de España, de lo que era el antiguo Banco de España. Y ahora mismo ese edificio se dividió en dos, se dividió en el catastro y en otro es la Sala Valente, que es una sala de arte del Ayuntamiento de Orense. Total, que el aire acondicionado lo tienen regulado desde el catastro y funciona desde allí. Así que debido a la ola de calor que vino, hemos ido allí para que lo dejaran encendido y estamos luchando a tope porque el informático que lleva eso al parecer es de Coruña. Y entonces hemos enviado a un informático del Ayuntamiento de Orense para ver si podemos hacer que lo deje encendido para la noche. Así que si cuando llegan está fresco, que lo hemos conseguido, y si no, no. Vamos a intentarlo. Bueno, pues a continuación nos va a hablar, como he dicho, José Juan Cerdeira, de la Diputación de Orense y director do Área de Benestar. Bos días. Aí. Perfecto. Bueno, alcalde, jefe territorial, presidente de la sociedade, vicepresidente, bos días a todas e a todos, darlle a benvida non só a cidade de Ourense, a provincia, agradecerlle a todos a súa presenza. Como lle gustaría haber estado aquí, non é posible. O presidente da Diputación, por motivos de axenda, me pide que lle traslade as disculpas, pero sobre todo me pide que lle traslade o agradecemento a sociedade por escoller esta provincia e esta cidade para facer este congreso, porque é difícil buscar un territorio en todo ámbito, non só estatal, senón a nivel de Europa, que teña, pois, as cifras de envellecemento, de longevidade, a realidade territorial e sociodemográfica que ten esta provincia. Por lo tanto, se hai un espacio que é oportuno falar de envellecemento, de benestar, é a nosa provincia. Isto estamos seguros que serán 2 días, como di o presidente, inspiradores, nos cales non só se vai a falar de aportacións científicas, senón de realidades, nos cales, pois, vai a servir tamén para contribuir a que entre todos transmitan ideas, se transmitan coñecemento que despois hai que poñer en práctica. Felicidades, presidente, polo nivel. Tan só fai falta ver e escoitar a persoa que fixo a conferencia previa a este acto de inauguración, profesor Carracedo. É un honor escoitarte, é un honor a contribución científica e persoal que fas. Unímonos ao desexo de María de que pronto teñamos un premio Nobel galego, aínda que dis que non. Moitas das túas mensaxes teño que dicir que foron moi preocupantes. Esas de poder saber que persoa vai a morrer no próximo ano, con que probabilidades, pois indica un pouco o desenvolvemento da ciencia e un pouco a colisión ca ética ou un pouco con aspectos que tamén, bueno, pois eu coincido contigo, hai cousas que preferimos non saber. En todo caso, podrá haber persoas que teñan méritos científicos similares, o mundo é moi grande, pero sin duda non haberá ninguén que teña, pois, a túa amabilidade, a túa xentileza, a túa xenerosidade que se ten coñecido, e todo o que poden dicir cando non te se conoce, pois é moito máis cando se ten oportunidade de pasar contigo unhos breves minutos. Moitas grazas a todos e que teñades uns días de coñecemento, de coñecer non só realidades científicas e técnicas neste ámbito, senón sobre todo, máis importante, de coñecer persoas que camiñen con vos en diferentes posibilidades de estudios e que entre todos se contribúa a ter unha sociedade cada vez mellor e especialmente máis lonxeva e máis sana. Moitas gracias. Moitas gracias. A continuación vai nos falar Santiago Álvarez, da Xunta de Galicia, jefe territorial de Política Social. Moitas gracias, ilustrísimo señor alcalde de Ourense, director da área da Diputación, José Juan, presidente da Sociedade Galega de Xerontoloxía, José María Failde, presidente do comité organizador, relatores, asistentes ao Congreso, bo día a todos. En primeiro lugar, gustaríame agradecer á Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría a invitación cursada á Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia para poder acompañarvos hoxe aquí nesta inauguración do 35º Congreso Internacional de Xeriatría nesta cidade de Ourense. Gracias, Chema, pola cercanía, pola mostrada nestes días. É un honor ser partícipe deste evento que congrega tantos expertos firmemente comprometidos coa mellora das condicións de vida das nosas persoas maiores e coa promoción dun envellecemento activo, saludable e digno. A xerontoloxía e a xeriatría representan áreas de coñecemento cruciais no contexto actual, onde a población mundial está experimentando un significativo aumento na esperanza de vida. En moitos países, incluída a nosa rexión, este fenómeno plantea tantos desafíos como oportunidades que requiren unha atención meticulosa, unha colaboración estreita entre disciplinas e un compromiso sólido por parte de todas as partes interesadas, tanto administracións públicas como entidades, asociacións e vos, os profesionais. Durante as últimas décadas temos sido testigos de cambios demográficos sin precedentes que están transformando a nosa sociedade. As proxeccións da Organización Mundial da Saúde indican que para o ano 2050 o número de persoas de máis de 60 anos superarán os 2.000 millóns de persoas a nivel global. Este crecemento non solamente demanda unha revisión das nosas políticas públicas, senón tamén que exixe unha transformación da nosa perspectiva sobre o envellecemento en sí mesmo. Debemos recoñecer que a vellez non é simplemente unha fase de declive, senón é unha etapa da vida que pode estar chea de experiencias valiosas, contribucións significativas e oportunidades para o aprendizaxe continuado. Galicia, en concreto, é unha das rexións máis envellecidas do planeta, onde podemos profundizar nos factores que explican unha vida máis longa e de calidade, factores que van desde a xenética como hasta o entorno físico, social e sanitario. Con máis dun 26% da población maior de 65 anos, no caso de Ourense, un 34%, como xa se mencionou, é unha das tasas máis altas de centenarios a nivel mundial. Galicia representa hoxe, por tanto, un laboratorio vivo onde poder ensaiar políticas innovadores frente ao reto demográfico que afrontará Europa nas próximas décadas. Fai un mes tuve a oportunidade de asistir nesta mesma sede, xunto con José Juan, a presentación dos resultados dun estudio sobre as claves da lonxevidade en Ourense e o fenómeno das persoas centenarias, o cal, a verdad, resultou moi revelador acerca de toda unha serie de factores e particularidades que conflúen na nosa provincia e que desde o rigor científico e desde a investigación desmontaban algúns tópicos e creencias ampliamente extendidos sobre a cuestión. Algúns deles xa mencionou o profesor Carracedo durante a súa ponencia inaugural. E é precisamente neste marco, neste contexto, onde o papel dos profesionais da xeriatría e da xerontoloxía se volve fundamental. Hoxe, máis que nunca, necesitamos fortalecer as nosas redes de colaboración, intercambiar coñecementos, boas prácticas e desenvolver novas solucións que aborden as necesidades específicas dos nosos maiores. Aquí onde a ciencia, a práctica e a política deben converxer e onde a investigación debe guiar sempre as nosas decisións e accións. Desde a Consellería de Política Social da Xunta de Galicia estamos comprometidos en impulsar políticas inclusivas e sostibles que garanticen os dereitos e o benestar das persoas maiores. Xa estamos avanzando desde un modelo reactivo de hospitalización e de residencial cara a un novo modelo proactivo de envellecemento onde os cuidados personalizados e o emprego das novas tecnoloxías predictivas adquiren cada vez máis unha maior relevancia. Tamén se está avanzando en solucións específicas que den resposta ás nosas distintas realidades xeográficas e poblacionais, pois ditas solucións non poden ser iguais para a fachada atlántica que para o interior, nin pode ser iguais para núcleos rurais ou núcleos urbanos ou zonas de montaña. Un exemplo destas particularidades o representa a provincia de Ourense, con maior número de casas do maior de todas as provincias de Galicia. Ao longo destes días contaremos, por tanto, coa presencia de destacados poñentes, de relatores que compartirán súas investigacións, experiencias en áreas médica, promoción da saúde mental e emocional, rehabilitación e cuidado paliativo. Este congreso non é só un punto de encontro académico e profesional, sino tamén unha oportunidade para avanzar cara á causa común de que as nosas persoas maiores non sexan vistas ás veces como unha carga, senón como unha fonte inagotable de sabiduría e de experiencia. Para elo debemos convertirnos en axentes do cambio, cada un nos seus respectivos ámbitos. Estou convencido de que xuntos, neste espacio de diálogo e reflexión, lograremos avanzar na mellora da calidade de vida de nosos maiores, fortalecendo a dignidade humana en todas as etapas da vida. Xa para rematar, simplemente pois desexarvos a todos que estes 2 días sexan produtivos, enriquecedores e, sobre todo, moi inspiradores para continuar traballando por un envellecemento máis activo e máis saludable. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, moi ben, pois xa para finalizar, vou dicir unha cousa que non é en absoluto unha crítica aquí ao meu compañeiro da Xunta de Galicia, para nada é unha crítica, sino que é unha alabanza, por favor. Estaba guichando o discurso que tiña. E hai que teño que dicir que intelectualmente unha persona moi potente, porque estaba traducindo simultaneamente o galego. Porque o discurso estaba todo escrito en castelán, o sea, non é unha crítica, é todo o contrario, Estaba traducindo simultaneamente o galego, todas as palabras que dixo. Bueno, pois nada máis, simplemente decirlles que para mí es un auténtico honor que vengan aquí a Orense. Saben que tenemos el problema, obviamente, de la vejez y lo que tenemos que mirar es siempre encontrar el potencial o intentar saber si se puede encontrar un potencial en cada problema. Efectivamente, la edad avanzada es un problema, pero muchas veces, pues, el éxito radica en saber hacer del problema una virtud y de encontrar, pues, una ventaja, ¿no? Y en este sentido, pues, a lo mejor lo que era nuestro punto más débil de los orensanos, pues acaba siendo uno de los puntos más fuertes, ¿no? Que es esa longevidad que tiene que tener un porqué, ¿no? Y el buscar las causas es fundamental. Recuerdo una vez, obviamente yo no soy científico, son razonamientos que hago sin más, pero recuerdo una vez que hablando con unas personas de esto ya antaño, cada vez se dice menos, se decía: "Esa persona murió de viejo, murió de anciano". Recuerdo una vez en intervención, fue hace unos años, que dije yo: "Hombre, eso no es preciso, nadie muere de viejo, nadie muere de anciano, morirás por un problema que te causa la vejez o la edad avanzada", pero decir "murió de viejo" yo creo que no era correcto. El caso es que lo que bien decían aquí mis compañeros, pues está el tema de lo importante que es la investigación para producir todas estas mejoras en la calidad de vida que siempre vienen de la mano, casi siempre no, prácticamente siempre vienen de la mano de la investigación. Por eso lo que antes yo decía que era muy crítico con ciertos sistemas, estoy totalmente a favor de hacer una inversión muy, muy superior en investigación, en medicina, en cantidad de temas que afectan obviamente a nuestra calidad de vida y al progreso de los seres humanos, ¿no? Recuerdo también como anécdota, donde digo, yo estudié hace muchos años, bueno, empecé a estudiar por lo menos sonido en Estados Unidos y recuerdo que había caído allí en mis manos un libro a finales de los 80, principios de los 90, sobre tecnología del sonido y hablaba de lo que era la inteligencia artificial y decía cómo iba a cambiar todo, ¿no? Y la verdad que es verdad que el tema del sonido, el campo del sonido, era un campo muy poco potente en el sentido que los mejores científicos del mundo no se dedican al sonido. O sea, si ustedes ven, por ejemplo, todo el mundo de los espectáculos, la música, los científicos más importantes obviamente no van a las fábricas de sonido, obviamente por la envergadura que tiene, ¿no? Tanto de facturación como de impacto, lo que sea, ¿no? Y entonces recuerdo que dije: "Joder, este campo sí que es realmente fascinante", ¿no? Y recuerdo haber debatido mucho aquello de la inteligencia artificial que explotó en el 2012, 2015. De hecho, nosotros aquí como partido político pedimos en que se debería hacer un centro de inteligencia artificial y habíamos reivindicado que fuera para Orense, fuimos los primeros en reivindicarlo. Finalmente el Estado español va a poner uno en Coruña, mejor que venga en Galicia, obviamente, que en ningún sitio, pero siempre estuvieron muy atentos por eso y lo recuerdo porque esto fue en los 75 años, como digo, en Estados Unidos, y recuerdo eso, que en algunos debates decíamos: "¿Qué es lo que más va a impactar en los seres humanos? ¿La inteligencia artificial o realmente la expansión de la edad de vida?", ¿no? Y eran realmente, decir, son los dos campos que realmente van a ser algo que realmente tiene un impacto impresionante, ¿no? Y hoy precisamente estamos aquí tratando uno vital como es este de los que es la expansión, la calidad de vida, la expansión de los años. Bien, es verdad que la inteligencia artificial redunda en todo y de forma por sinergia acabará produciendo avances también en cualquier campo. Bueno, pues nada más, simplemente darle mucho de nuevo las gracias, que es un auténtico honor, que disfrutemos estos días. No, me decía que él no va a intervenir. Me decían que faltaba por intervenir, me estaban haciendo indicaciones, pero él no va a intervenir. Gracias de todas formas. Tranquilo, que de moderador controlo, ya le digo. Pero si quiere hablar, lo dejamos. A mí me dieron las instrucciones, alcalde, tiene que hacer esto. Nada más, ¿no? Y nada más. ¿Qué más me queda por decir? Nada, simplemente que había una frase que decía que importante es ser joven, una frase que se comentaba, que importante es ser joven, y la verdad que ser joven es vital, pero realmente lo que es meritorio no es ser joven, porque eso joven llega a cualquiera. Lo realmente meritorio es llegar a edades avanzadas y realmente dar las gracias a todos ustedes que se dedican casi todos a la ciencia por hacernos, obviamente, darnos una mayor calidad de vida, darnos toda su atención y en este congreso que es fundamental porque realmente, repito, estamos en lo que puede ser uno de los potenciales de Ourense provincia, o sea, que realmente, ¿qué es eso? Que es el tema de por qué aquí vivimos más, por qué llegamos a edades más avanzadas, con lo cual es fundamental ese estudio, así que es realmente el sitio adecuado. Y ya para terminar, y le voy a decir una cosa, que teniendo en cuenta que desde el Ayuntamiento de Ourense siempre estamos cada uno buscando sus potenciales en el tema del termalismo, obviamente es una de nuestras ventajas el termalismo, bien es cierto que cada uno tiene su propio enfoque de cómo explotar ese potencial. Soy muy criticado en este tema porque tengo una visión muy concreta de cómo se ha explotado el tema del termalismo. El tema del Himalaya ya dijo lo importante que era, nosotros creemos, y Lo que le decía es que en nuestro partido político, o desde el grupo de gobierno, como sea, con el tema este de la longevidad, cuando se ha ya hecho relevante, que Ourense le llamaban ya la Okinawa europea, lo que sea, por la cantidad de centenarios que tenemos, decíamos: "Tenemos que explotar eso, tenemos que explotar eso", y ya tenemos el eslogan. Y el eslogan que teníamos preparado, que al final no se llevó a cabo, pero que realmente procedía, porque realmente explicaba muy bien, para explotar en Ourense esa ventaja, era el siguiente: "Ven a morir a Ourense, vivirás más". Muchas gracias, disfruten. Muchas gracias. Gracias. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Ilustrísimo alcalde, amigas y amigos, buenas noches a todas y a todos. Gracias por acompañarnos después de una jornada intensa, con calor, pero con mucha actividad y con muchísima interacción. Y queremos también daros la bienvenida oficial a Ourense. Y evidentemente nos acompaña, pues, el alcalde de Ourense, que os dirigirá unas palabras de bienvenida. Y, como os decía, tras una intensa jornada inaugural, este cóctel, pues, es una ocasión, ¿no?, pues para que sigamos un poco con el debate, para que nos conozcamos un poco más, para que interaccionemos, pero sobre todo, porque es lo más importante de los congresos, que hagamos familia, ¿no? Y por eso agradecemos mucho estos eventos, ¿no?, que cada vez es más complicado que los podamos hacer, pero son muy importantes porque ahí es donde tienes el momento de hablar, de interaccionar, de culminar un poquito más en las cosas. Ya digo, como presidente de la Sociedad Gallega de Geriatría y Gerontología quiero expresar mi agradecimiento al Ayuntamiento de Ourense por esta recepción, por todo el apoyo que nos han dado durante el Congreso y antes del Congreso y porque nos han apoyado también, pues, en diferentes proyectos que hemos ido teniendo, incluso a lo largo de este año, cuando hemos estado, pues, trabajando con el tema de las Blue Zones, acompañado de Michel Poulain, que hemos estado aquí, y por tanto espero que disfrutéis no solo del programa científico, sino también, pues, de la ciudad, de su cultura, de su gastronomía, que aquí hay muchas riquezas, y por supuesto también, sobre todo, de la buena compañía. Brindemos por un congreso inspirador, bueno y fructífero y, por nuestra parte, muchas gracias a todos vosotros y también al Ayuntamiento y en representación al señor alcalde. Muchas gracias. Bueno, gracias por venir. Espero que sea un gran congreso, darle gracias a los organizadores y realmente de Orense estáis experimentando un poco lo más nuestro. Es decir, al margen de que lo típico de la gastronomía, la ciudad, estáis en un congreso donde se está tratando el tema tan importante como es la esperanza de vida y venís al sitio correcto porque es el sitio con el mayor exponente en sentido de España. Y además también experimentáis todo lo más extremo nuestro porque habéis experimentado hoy, en mayo, pues este calor en el norte de España. Mucha gente cree que eso es imposible. Pues en la mitad norte de España, Orense ciudad es la ciudad más calurosa de la mitad norte toda de España. Así que nada más, simplemente deciros que estamos en la Sala Valente, una sala donde intentamos combinar algunos actos con el arte permanente. Muchas veces sabéis eso de si la montaña no va a Mahoma, Mahoma tiene que ir a la montaña. Entonces, lo que queremos decir es que muchas veces hacemos actos y entonces mucha gente que viene aquí, pues, puede disfrutar y empaparse de arte. En este caso tenemos una exposición de un profesor, de ex profesor de Carmelitas, que está aquí, que es Antonio Carrera, y tenemos esta exposición maravillosa durante esta jornada. Nada más, a disfrutar y muchas gracias por venir.